un autorretrato. Eu descubrí a obra de Jesús despois da súa morte, en 2017, un artista pouco coñecido na súa terra, Valdeorras, polo que quixe afondar dentro do posible na súa vida e a súa trayectoria. Comezou, entón, máis que unha experiencia, unha viaxe, unha aventura apaixonante, da que quixe facer partícipe ao alumnado do instituto que leva o nome doutro valdorrés ilustre, Lauro Olmo. Así, dentro do noso proxecto educativo Facemos Valdeorras, que ten como objetivo analizar e coñecer diversos aspectos da nosa contorna, desde o Departamento de Xeografía e Historia, composto daquela parte de min por Amparo Quiroga, Lalo Santos e Susana García. Aproveitamos o centenario do nacemento de Díaz Ferrer en 2022 para conmemorar o seu legado. O coñecer unha escolma de cargos aportados por Eugenio Martínez Alejandre, posuidor, estudoso e coñecedor da obra de Jesús Díaz Ferrer. Nun encontro do alumnado con libro, foi preguntado pola vida, pola pintura, polas opinións do artista, iniciándose unha investigación que culminou coa elaboración dunha guía para dar a coñecer a Jesús Díaz Ferrer. Ver aquí unha das realizacións que fixo o alumnado de cuarto da ESO, rapaces e rapazas de 16 anos, un marcapáxinas que serviu de introducción á exposición. Vale. Comentar que isto foi feito polo alumnado, empezou, ten aquí un pequeno autorretrato do pintor no seu estudio, e o que sí que me chama a atención é o título que deron os rapaces e as rapazas do noso instituto á exposición. Jesús Díaz Ferrer, un artista barquense. En ela, pois, fixeron unha pequena resumo da súa vida, moi resumido que vou ler aquí a continuación. Jesús Díaz Ferrer naceu no barco de Valdeorras. Este ano queremos conmemorar o centenario do seu nacemento cunha exposición co fin de coñecer o traballo e calidade técnica deste pintor colorista. Centrámonos na luz, inda que destaca pola súa pintura, como ben indicado aquí na acta leída anteriormente, realizou gravados, esculturas, xollas e incluso deseñou téxtiles e guitarras. Foi moi prolífico, produciu unha inmensa obra que está sen catalogar. Era un artista e vivía como tal, como un artista, entregado á súa arte. Foi un alma libre, un verso solto, xa que tocou moitas técnicas, tendencias e temas. Ademais de acuarelas e óleos, a técnica pictórica que empregou con maior frecuencia foi a pintura acrílica, variando o seu soporte, utilizando lenzo, tabla, papel de estraza, aquí detrás de mí, e tea de saco, en español creo que é arpilla, marasmo de diferentes estilos artísticos que tentou refundir no conxunto da súa obra. Así, geométricas das rochas, dos ríos, das árboles, achegan a Díaz Ferrer a abstracción, podendo achar a influencia do pintor post-impresionista Paul Cézanne. Noutras ocasións, a explosión de cores espirais indícanos a influencia de Van Gogh e do expresionismo abstracto. Nalgúns cadros, a utilización dunha pincelada solta e cores puras e intensas en gradación tonal remítenos ao fauvismo. A pintura é moi variada a temática que atopamos na obra de Jesús Díaz Ferrer. Aparece o barco, dende paisaxes centradas no río Sil, no auténtico Pai Sil, ata a Praza Maior, un dos seus lugares máis queridos, onde dá conta das súas lembranzas e tamén retrata persoas reais e identificables do barco da época. Na luz dos seus cadros mostra a paisaxe urbana de París e toma unha atitude sosegada, contemplativa, manténdose a distancia como un mero espectador, empregando composicións moi analíticas. Noutras obras centradas no barrio latino de París,
adoptan un punto de vista máis próximo, á mesma altura que os personaxes que ocupan a parte inferior dos cabos. En 1968, e que foi motivo dunha exposición organizada polo Concello do Barco e por Luis Enrique Rodríguez, tamén estudoso da súa obra. En ambos casos, o pintor introdúcenos no ambiente e cede o protagonismo ao balbordo da xente, con accións e actitudes que dotan as escenas de vida e de movimento. Para captar a luz do momento, polo que por iso, para captar a luz, son, en moitos casos, obras de rápida execución. Hai paisaxes de distintos momentos do día, unha tarde, un solpor, un mediodía caloroso, un claro de luna. Noutras paisaxes transmítenos unha sensación de soidade e abandono mediante un impactante dominio cromático. Outra das súas características básicas son os primeiros planos que desbordan o cadro. Así, o artista busca unha conexión emocional entre o espectador e as paisaxes. Hai mitos moi recurrentes na obra de Jesús Díaz Ferrer, xa que fixo numerosos cadros e bocetos sobre eles. Eu destacaría o mito de Leda e o cisne, onde o artista se centra máis nas paixóns e debilidades humanas, e a traxedia do personaxe de Shakespeare, Ofelia, onde rastreamos a influencia do simbolismo de finais do século XIX. Jesús Díaz Ferrer foi a súa relación coas carnicerías e os produtos cárnicos. Era frecuente que collera a carne e as vísceras dos animais que ia cociñar para colocalos e representalos como un bodegón, seguindo unha tradición que arranca do barroco, no barroco dos séculos XVI e XVII. Necesitaba comunicar, necesitaba crear. En algunhas ocasións, nun impulso de seguir creando a pesar da falta puntual de material, dáballe a volta ao cadro e pintaba por outro lado. Estamos ante un pintor vitalista que pinta con auténtica paixón, sentimento que logra transmitir a través da propia factura das súas pinturas e que consegue facernos partícipe desa emoción. Emoción é a verba que me sae de dentro cando vexo, cando falo da obra do ilustre valdorrés Jesús Díaz Ferrer, porque a arte é, para min personalmente, pero creo que tamén para o propio artista, sobre todo, emoción. E esperade que ainda me queda un pouco. E esa emoción foi a que percibimos que estábamos na inauguración na nosa exposición coa súa viúva Micheline Langlois, que nos demostrou a súa satisfacción porque o legado do seu compañeiro de vida fora recoñecido no seu lugar natal e fora tamén estudiado pola mocidade do barco, porque, como comentaba Micheline, Jesús sempre tivo sentimentos de afecto, de amor, de morriña, de señardade pola súa terra, o barco de Valdeorras. Eu desexo, creo que todos nós desexamos, que este acto que proclama Jesús Díaz Ferrer como valdorrés ilustre faga que Jesús, o auténtico protagonista desta reunión, sexa máis conocido na súa terra do barco e na súa terra de Valdeorras. Tamén compartiredes comigo, creo que Jesús Díaz Ferrer non debe caer no esquecemento. E apelando ao Concello do Barco que a súa obra sexa recoñecida e catalogada para a instalación dun museo dedicado á súa vida e á súa arte. Moitas grazas, Jesús. Moitas grazas para a nosa